Primeiro que no, ahora que sí, despois que o vas a volver a pensar. Os rapazas e rapazas de segundo de Pepe Básica estamos a ler un libro chamado Sen Piedad. Este libro foi editado no ano 2018 pola editorial Xerais. Ten 248 páxinas e 40 capítulos que ten multiplanos. Non se pode borrar todo. Está escrito por Pedro Feijóo. Pedro Feijóo é un escritor, músico e filósofo. Naceu no ano 75, en Vigo. É o autor de varias novelas como Os fillos do mar, Os ollos da choiva e Os fillos do lume. Pelo mandar todo o carallo, porque si. É unha historia que ten como escenarios nunha vila perto de Santiago de Compostela, e a propia capital de Galicia. A historia que conta o libro sucede ao longo de 2 días. De pensalo é pa rir. O protagonista chamase Teo, un rapaz que ronda os 20 anos dun pobo próximo a Santiago. O seu pai era o médico deste pobo. Seguido por esta mesma carreira, decidiu ir estudiar a Estados Unidos, deixando atrás ao seu mellor amigo e a súa moza, a cal non sabemos nada nin aparece moito nesta historia, pero está detrás de todo. Non se pode borrar. Falando de personaxes, tamén hai que falar de Tomás, apodado como o Gordo. Tal como o seu apodo indica, é un chaval corpulento e ten un papel importante nesta interesante novela, xa que é o mellor amigo do protagonista. Ten unha actitude rencorosa contra o mundo e tamén contra o seu pai, do que tamén hai que falar, xa que é un home alcohólico e maltratador. O inspector Blanco e o inspector Bosco son dos axentes da policía que investigan o roubo no taller onde traballa Gordo. Outro personaxe é Tuco Mendoza, un tipo que vendeu droga a Gordo. Os nosos personaxes volvense a topar desde que Teo estivo en Estados Unidos e Gordo estaba traballando nun taller. Uns días despois, Gordo rouboulle o coche ao seu jefe, que é o dono do taller. A min a parte en que máis me gustou foi onde o Gordo roubou o coche ao seu xefe. Si, ese coche é, vamos, unha pasada. Un Dodge Charger do ano 78 RT. Ese coche é un icono americano, pero do mellor que há. O que máis me gustou do libro foi a amizade que ten Teo e Gordo, dende pequeno. Esta historia resume moi ben as nosas tolerías de xuventude. Anímovos a ler esta historia porque trata sobre drogas e misterios. A mí gustoume porque te engancha moito. Este libro gustoume moito porque ten misterio e moita tensión e mantente ca incertidumbre ata o final. A mí non me gusta ler, pero sin embargo este libro está me gustando, xa que ten drogas, acción e persecucións. A este corazón